Ola, mis divas, outro día fun ao concerto este de Mondra de presentación do disco e comprei o CD e dixen, estaría gracioso facer review de todos os CDs que teño no coche, porque a verdade é que non o sei moi ben, aquí metidos na Juantera. Como se di Juantera en gallego de verdad? Comment below, se os sabedes. Segunda escucha de Los Ganglios, Jazz Diva. All Stars de Peter Petrovski, Hidden de The New Puritans. Por favor, escoitade este disco, é a puta hostia. Deixas de Mercedes Peón, Turocua de Marcelo Dobode, A cousa esta de Bayuca, Volta de Björk, O mellor de Amalia Rodríguez, Pólvora e Tormenta de STR, Sen de STR, VHS de Fernando Daniel, isto é en portugués, Renacemento de Beyoncé, Prince of Verdiciu de Rodrigo Cuevas, Los Ángeles de Rosalía, firmado por Rosalía e Raúl Refré en Ferrol en 2017, Dardos de Xoana, de cando facía unha música en gallego que lle quedou así motojate por facer unha canción en español, e facer música en español é lexítimo, girls. Marina de Diamonds, Electra Heart, Post de Björk, Bull Nicura de Björk, Melodrama da Lorda, Saint Vincent de Saint Vincent, Castro Verde de Mocap e Mary Magdalene, María Magdalena de FKA Twigs, anteriormente coñecida como Ramitas. Sempre me gustou comprar CDs porque era un pouco o único xeito de apoiar económicamente a artistas que moitas veces marcaron a miña existencia. Nunca tería posibilidade de velos como en directo. Bom, isto é todo. Espero que vos parecerá hiper interesante os meus CDs, what the fuck. E comment below, comentade se queredes parte 2 con todos os que teño na casa, que son bastantes máis.